Buenos días a todos os señores conselleiros e as señoras conselleiras. Son Clodomiro Montero e son conselleiro xeral en representación do persoal. Xa anuncio o noso voto negativo á xestión e quero facer unha mención á presentación realizada polo director xeral, porque asistimos a unha presentación que consideramos pouco realista e que oculta os puntos escuros na xestión da entidade, evitando asumir responsabilidades. Dende unha óptica laboral, aquí non se falou de moitas cuestións que están hoxe no aleiro. Na Asamblea Xeral do ano 2007, o director xeral presentou a creación dunha retribución variable como un dos eixos fundamentais na política laboral de Caixa Galicia. Hai que decir que este ano, no mes de xuño, e con efectos relativos do mes de xaneiro, Caixa Galicia decidiu que esa retribución que recibiu o persoal cando o persoal levaba xa 6 meses traballando para cobrar esa retribución, iba a desaparecer e se iba a congelar. Por outra parte, asistimos ao peche masivo de centros de traballo, peche totais de oficinas, peches parciais de oficinas, peches temporais de oficinas, peches de centros de traballo dos que non se está a falar aquí. Asistimos ao imparo dos compromisos establecidos no convenio colectivo, é dicir, no convenio colectivo está previsto unha suba do 2%, que Caixa Galicia négase a pagar aos seus traballadores e traballadoras. Asistimos ao cese e despido dos traballadores e das traballadoras temporais. Asistimos á desaparición dos equipos de sustitucións e á desaparición de numerosos departamentos centrais. E por último, este mesma semana, coñecimos o que a entidade denomina eufemísticamente Plan de Ocio e Trabajo, que é un plan que cubre unha regulación temporal que pode afectar a 100 traballadores e traballadoras de Caixa Galicia. Esa é unha realidade da que aquí non se falou, como non se falou de outros moitos puntos oscuros na xestión por parte da Dirección Xeral, do Comité de Alta Dirección e do Consello de Administración. Porque é certo que estamos ante unha crisis xeral e unha crisis que ten a súa orixe no sistema financiero norteamericano. Pero tampouco é menos certo que esa crisis non repercute igual en todas as entidades financeiras. É dicir, o modelo de xestión que se levou durante os anos de bonanza implica que unhas entidades estén hoxe en unha mellor situación ou nunha peor situación que outras. Hai tres aspectos básicos en canto a ese modelo de xestión e que afecta a situación actual das entidades financeiras e en concreto a situación de Caixa Galicia. E ten que ver co modelo de expansión territorial, ten que ver ca política comercial e ca política de control dos riscos por parte das entidades e ten que ver coa política de investimentos empresariais por parte das entidades financeiras. E en ese sentido, hai que decir que non é que o diga a CIGA, ou que o digamos en estes momentos aquí, sino que as agencias de calificacións internacionais, dende o verano de 2007, veñen alertando e veñen rebaixando a calificación de Caixa Galicia debido a unha sobreexposición ao sector inmobiliario. Unha sobreexposición que ven dada por os tres factores, por unha mala xestión da expansión, por unha mala xestión da política comercial e política de crédito e por unha mala xestión da política de investimentos empresariais. E precisamente en este punto, un dos puntos onde chama a atención que o director xeral non fixera ningún tipo de mención. A realidade é que ante esta situación financiera, que é mala, moi mala, ante unha xestión que nós entendemos que foi nefasta por parte da Dirección Xeral, hai moi poucas saídas. En estes momentos, as saídas que ten Caixa Galicia son poucas. Por unha parte, pode decidir seguir sola e non acudir ao plan a través dun plan de viabilidade e non acudir ao plan de rescate que ten previsto o Banco de España e o Ministerio de Economía. Pode ben tamén acudir a ese plan de rescate cunha reestructuración, é dicir, sometendo a empresa a unha reestructuración que xa está en marcha por os puntos que decía anteriormente no nota laboral. E por outra parte, pode acudir a ese plan de rescate a través da fusión con unha ou con varias caixas de aforros. E nos gustaría saber en ese sentido, facemos unha pregunta á Dirección Xeral, cal é o que é este escenario no que está traballando a Dirección Xeral para garantir a viabilidade de Caixa Galicia para os vindeiros anos. Dentro desas tres perspectivas, é dicir, non acudir ao plan de rescate, acudir ao plan de rescate e reestructurar a empresa, ou acudir ao plan de rescate e ir a unha fusión de Caixa Galicia con outras entidades. Nesta mesma línea, tamén lle quería preguntar ao director xeral se nos pode decir se estaría disposta a unha fusión que conlevase a perda de carácter galego de Caixa Galicia, a unha fusión que levase a que desaparecera Caixa Galicia a sede central na Coruña e os servicios centrais da Coruña. É dicir, se estaría aberto a unha fusión con unha entidade de outro territorio que nos levase a ese escenario. E por último, tamén quería preguntarle á Dirección Xeral dúas cuestións. Por unha parte, se alguén da alta dirección pensou en asumir responsabilidades, é dicir, se en esos momentos
hai algunha persoa que presentar a dimisión ou se valorou o cese de algún responsable da alta dirección de Caixa Galicia, quero recordar aquí que durante os anos 2006 e 2007 cesáronse a 900 apoderados de Caixa Galicia. E en ese sentido entendemos que agora é o momento de que a dirección asuma responsabilidades. E por outra parte, dado que anunciaron a principio deste ano que a dirección, a alta dirección, pensaba reducir os salarios un 30%, pido aquí formalmente como conselleiro xeral que se nos faga unha explicación individualizada dos salarios do comité da alta dirección. É dicir, solicito que se nos expliquen individualmente que salarios cobra cada un para ver se realmente é certo que se baixan os salarios un 30%, porque, insisto, os traballadores non están baixando os salarios. E, por último, tamén para o director xeral, quero preguntarlle que opinión lle merece que a axencia Moody's, unha axencia a que vostede se referiu na Asamblea Xeral do ano 2007 como mis amigos de Moody's, que opinión lle merece que a axencia Moody's acabe de calificar a emisión de participacións preferentes por parte de Caixa Galicia como unha emisión de bono basura. Nada máis.